que ya humildade, porque despois do que temos escoitado pola mañán das verbas do presidente da Xunta de Galicia e mesmo semellaba que vivíamos en Suecia, pois efectivamente o seu ton é cando menos de agradecer. Pero sí que nos queríamos introducirnos pois nunha especie de servidor social na que o Partido Popular nos está incorporando a través das distintas legislacións que regulan o mercado enerxético e sustancialmente unha ferramenta tan vital como é dotarnos de enerxía, de electricidade, de gas, de butano e demais nos fogares do noso país. E por que digo isto? Porque estamos diante do goberno das eléctricas. Tivemos a sorte, debemos de ser o único Estado, que tivemos a dous expresidentes, non? En consellos de administración relevantes, dimitiu un, pero é certo que o señor Aznar aínda, supoñemos que para dirixir e para planificar ben os intereses das eléctricas, aínda sigue con unha cadeira nun goberno, nun consello de administración. E efectivamente, isto trae causa da liberalización dos sectores enerxético coa Lei 54/97, no que sabe coñece mellor que a mí, en a que efectivamente nos vendían a moto de que liberalizar o sector enerxético iba a levar consigo inmediatamente unha rebaixa, unha baixada da factura de electricidade. Non solamente non foi así, foi unha grande trampa, e non solamente non foi así, sino que foi unha grande estafa, outra máis para este país, que permitiu que a esta economía de casino na que pasaron do cemento a enerxía as grandes multinacionais do noso país e do noso Estado, pois efectivamente tiveran mesmo beneficios obscenos. E así hai datos que son profundamente preocupantes. Por exemplo, dende o ano 2001 ata o ano 2012, o prezo da factura da electricidade, non por graza de Deus, senón grazas á legislación feita por e para as eléctricas, o prezo da factura da electricidade incrementouse nun 105%, nada máis e nada menos. Pero non só iso, é que os datos tamén reflicten que dende o ano 2009 ata 2012 o incremento foi do 49%. 2009-2012, claro, unha cousa tremenda. Pero non solamente eso, é que nos gustaría saber por que o Estado español, despois de Malta e Chipre, pois se atopa nunha situación na que as empresas pois teñen uns beneficios empresariais que destacan no conxunto da Unión Europea, particularmente o 6,7% frente á media europea que se sitúa no 2,6%. É dicir, aquí se está facendo un negocio tremendo. Pero esta norma que liberaliza e, por tanto, privatiza un recurso que sería estratégico e, por tanto, alternativa galega de esquerda, toda vez que o define como estratégico, debería de radicar nas mans públicas, si cabe, tivo unha oportunidade magnífica o Partido Popular de mudar esta situación na recente legislación que estén aprobado o 26 de decembro do pasado ano, a Lei 24/2013. Non solamente aproveitaron esta oportunidade para legislar cara aos da baixo, non fixeron eso. Seguiron introducindo e garantindo ese suculente negocio para os de arriba. Efectivamente, xa o dixo a compañera antes, esta norma fundamentase nunha grande estafa, que é o déficit tarifario, no que nos, desde logo, negámonos a pagar. É a grande estafa desta norma. Pero non solamente eso, é que esta norma penaliza, por exemplo, o autoconsumo. Pero que esta norma, ademais, invade competencias propias deste país. E o que é máis grave? Efectivamente, estamos diante dunha grande estafa, dun grande roubo, e a vostedes que tanto les gusta o texto constitucional, e mesmo nestes días, coa morte de Suárez, mesmo estamos facendo, construindo un mito, como dixo alguén neste país, un señor moi importante, que cuxa historia parece que mudou a nosa realidade, eu vou leer o artigo 128 da Constitución Española, porque fala claro, fala da intervención na economía, sobre todo cando hai prácticas que semellan ser monopolísticas, como é o caso no que estamos. Por tanto, vostedes, diante desta grande estafa, o que tiñan que facer era aplicar de facto o artigo 128 da Constitución Española. Eu xa sei que non o van a facer, pero no frontispicio dos principios rectores da política económica e social do noso texto constitucional, aí, por suposto, está e aí poderían facelo. E remato con unha cousa. Efectivamente, poderíamos decir que sí a isto. O problema é que están gobernando, señor Fariñas, e o problema é que na mentras non se trata de definir quen é un consumidor vulnerable, se trata de arranxar os problemas das persoas, 4 millóns de persoas, o 10% da población española,
que non pode encender a electricidade ou non pode suministrar calefacción. Efectivamente, por exemplo, un dato recente se acaba de publicar o informe da propia Defensora do Pobo, e remato xa, señora Becerril, unha vez máis, está dicindo ao Goberno do Partido Popular que introduzca garantías antes de cortarlle a electricidade ás persoas que son víctimas da pobreza enerxética. Fáganlle caso, a señora Becerril, adopten medidas, gobernen, efectivamente, materialicen os feitos, e se non son capaces de definir quen é un consumidor vulnerable, como xa está definido na legislación europea, e mesmo ademais, como temos presentados no Congreso dos Deputados distintas iniciativas, seguro que calquer técnico lles pode decir que é un consumidor vulnerable. Por tanto, se nos admiten a emenda que formulamos con tres puntos, votaríamos a favor, en caso contrario, o voto negativo.